Saudos, que tal como están? Chega novembro e con el unha das citas culturais máis importantes do ano, Cine Europa. O Festival de Cine chega a súa 31ª edición con máis de 260 películas, das que 37 competirán na sección oficial europea. A novidade deste ano será que o xurado estará formado por mozos menores de 30 anos. Entre os premiados, Costa Gabras ou Leonardo Sbaraglia. Por primeira vez a Deputación da Coruña financia o certame cunha chega de 72.000 euros. Entre os 7 e o 28 de novembro, 6 salas da cidade, co principal á cabeza, acollen a 31ª edición de Cine Europa. O festival conta por primeira vez cunha achega da Deputación da Coruña. Para nós é un prazer ver que finalmente o Cine Europa tamén entra a través das liñas de subvencións para festivais de concellos e que recibe por primeira vez directamente da Deputación unha chega de 72.000 euros. Eses 72.000 euros que van nesa liña, como decimos, de financiamento en subvención, en concorrencia competitiva para festivais de concellos que ten unha cantidade de máis de medio millón de euros para o conxunto dos festivais da provincia, aos que hai que sumar os 458.000 que a Deputación da Coruña tamén dedica á liña de festivais, pero que son de entidades. Así que case 1 millón de euros que dedica a Deputación da Coruña en apoiar elementos que entende que son de dinamización cultural fundamental eses festivais. Serán 260 películas das que 37 competirán na sección oficial europea. O certame converte así a Santiago nun referente cultural do outono. Cine Europa é xa unha parte absolutamente central das nosas vidas, un eixo fundamental para a xente que vivimos en Compostela. Despois de desaparecer algunhas salas históricas, o certo que haxa novas iniciativas arredor do cinema fan que de Compostela unha cidade de cinema, sen ningunha dúbida, fan unha cidade de referencia onde se chega cantidade de xente da comarca e mesmo de todo o país para ver películas, para poder falar directamente e coñecer con persoas que veñen aquí durante eses días. Nesta edición, Cine Europa xirará en torno á xuventude e á revolución. Por iso, por primeira vez, 7 mozos pasarán a formar parte do xurado. Este ano, como xa sabedes, vai haber un premio do xurado xoven que será de algún xeito o premio oficial do festival. De maneira que é interesante ver como a xente nova valora os films, porque eu penso que outro feito revolucionario importante é o da brecha digital. E a brecha digital que se vive normalmente de abaixo arriba no cine é a inversa, non? Parece que por debaixo dos 30 anos é difícil acceder a esos públicos. Os festivais teñen esa obriga. Os máis novos e as mulleres serán protagonistas do festival, con máis de 50 películas dirixidas por mulleres. Alegrámonos realmente desa aposta, da aposta tamén porque haxe unha directora moi nova que estrea aquí a súa ópera prima, de que haxe moita produción tamén de cine galego que se vai ver. Nos entendemos que hai que normalizar moitísimo máis a presenza das mulleres no cinema, nas artes en xeral, e é moi bo que as persoas que se dedican justamente a organizar estes festivais, que moitas veces parece que non hai esas mulleres, sí que as hai, o que hai que ter a vontade de que esas mulleres aparezan. Así que eu creo que hai que parabenizarnos. 50 directoras, a verdade, que é un número relevante e tamén creo que hai que facer un esforzo nese sentido e felicitarnos todo o mundo conxuntamente por esa realidade nova que esperemos que algún día non sexa noticia. Haberá ata 103 películas de estrea, 31 óperas primas e 22 días de cine que non quedarán só en Santiago. Unha colaboración especial que eu quixera destacar tamén, unha liña de colaboración especial que facemos a través de levar o millor de Cine Europa despois ao Teatro Colón. Hai ese acordo, non, por primeira vez, igual que o fixemos tamén con curtocircuito. O mellor de curtocircuito estivo nunha sesión maratoniana o día 12 de outubro no Teatro Colón e o mellor de Cine Europa vai estar tamén no Teatro Colón na Coruña o día 7 de decembro, nunha idea de exportar justamente o que é cinema de altísima calidade, cinema que a xente quere ver, cinema distinto. Carla Simón, Manuel Martín Cuenca, Leonardo Sbaraglia e Costa Gabras serán os premios Cine Europa deste 2017. O mundo exterior non ve igual ao Chile do Pinochet antes e despois de Missing, de maneira que foi unha película que penso que tuvo unha incidencia real no decurso
dese réximen funesto, ¿no? Como sucedeu con Z e o réximen dos coronéis. Entón, neste sentido, coste un cineasta político no máis amplio sentido, que penso que o cineasta político máis importante do século XX e sigue sendo do século XXI, abordando temas como paro, como os migrantes e os refuxiados, e naturalmente é unha honra importante telo. As entradas xa están á venda no principal ao prezo de 4 euros, o mesmo prezo que o ano pasado. Para os máis fiéis, poránse a disposición os bonos de 10 filmes por 30 euros. O Museo do Pobo Galego celebrou este sábado o acto central de conmemoración do seu 40 aniversario. Foi ca presenza do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que se comprometeu a acometer a ampliación do centro de Bonaval antes do vindeiro Xacobeo 2021. 40 anos non se cumpren todos os días e por iso o Museo do Pobo Galego leva varios meses conmemorando o seu aniversario con distintos actos culturais. Este sábado celebrábase o acto oficial que contou con numerosas autoridades presididas polo titular da Xunta. Alberto Núñez Feijóo louvou o labor do museo na difusión da nosa cultura e comprometeuse a acometer as melloras no edificio de cara a 2020, co obxectivo de que o centro de Bonaval este ampliado antes do vindeiro Xacobeo. A Xunta de Galicia está comprometida coa ampliación deste museo, creando unha sección de historia contemporánea e autonómica de Galicia. E co compromiso, ademais, ben creído, presidente, de non agotar 10 anos para finalizar esta ampliación, senón de que estea rematada en 2020. No ano anterior, a principal cita próxima que vamos a ter os galegos o ano santo 2021. Máis cousas, a Xunta incoará o expediente de ben de interese cultural das pezas do mestre Mateo en propiedade da familia Franco. A decisión chega despois de que o Concello iniciara os trámites legais para que as estatuas de Isaac e Abraham non se movan da cidade tras atopar un documento que amosa que as esculturas son de propiedade municipal. O alcalde de Santiago valora moi positivamente a decisión da Xunta de iniciar os trámites para declarar ben de interese cultural as estatuas do mestre Mateo que, como lles contamos, están en mans da familia Franco. O goberno galego sostén que as esculturas dos profetas Abraham e Isaac acreditan o valor suficiente como para declaralas como BIC. Este supón un paso moi importante que explica Martiño Noriega porque é un gran apoio para a estrategia xurídica iniciada polo Concello para recuperar as pezas e porque no caso de que non se recuperen, a declaración aseguraría o acceso público ás estatuas. Polo cal entendemos que de alguma maneira é importante non só para a estrategia xurídica de recuperación das pezas, senón para que no caso incluso de que a estrategia xurídica non pudera ser viabilizada e non puderamos recuperar as pezas para poder garantir o acceso público ás mesmas, non? E, polo tanto, é certo que en este tema hai canles fluídas ca Xunta, é certo que hubo receptividade e valoramos positivamente a declaración BIC. Todo isto mentres os populares deron a coñecer unha proposición cunha batería de medidas para mellorar a parroquia de Bando. Na iniciativa o PP reclamará a ampliación da rede de saneamento, o arranxo de viais e a instalación dun parque infantil. Tras recoller as demandas dos veciños de Bando, o PP levará ao pleno ordinario de novembro unha proposición pedindo distintas melloras para a parroquia. Unha das demandas está relacionada ca rede de saneamento. Están preocupados ao respecto do abastecemento, especialmente na zona norte da parroquia, estando tan preto da cidade, pois é curioso e é lamentable, temos que decirlo así, que non teñan este servizo básico e, polo tanto, nos entendemos que o Concello debería de planificar as actuacións necesarias para dotar de abastecemento as vivendas que ainda non contan con ese servizo básico, tamén aos emprazamentos empresariais que existen nesa zona. Os populares tamén pedirán ampliación da Rúa do Castro que comunica San Marcos ca autovía de Lugo. Vía estreita de aproximadamente 400 metros, nos creemos que sería doado poder acometer a súa ampliación para facilitar a mobilidade, permitir que teña a anchura necesaria e imprescindible para que se poidan cruzar sin dificultade os vehículos, non como acontece nestes momentos. Eso permitiría millorar a conexión da A54 coa Nacional 634, permitiría millorar a accesibilidade
da Radio Televisión de Galicia e das propias instalacións da Televisión Española. Por último, a proposición demandará a instalación dun parque infantil e dunha zona biosaudable ao carón do Centro Sociocultural da parroquia. A Fundación Aquae, xunto con Viacua e a Universidade, volven poñer en marcha en Santiago o Aquae Talent Hub. Trátase dunha xornada na que se quere potenciar o talento entre os máis novos e nesta segunda edición centrarase no emprendemento innovador. Na anterior edición participaron máis de 400 persoas. Alá polo mes de maio, o Aquae Talent Hub, celebrado na Facultade de Ciencias Económicas, colleitou un gran éxito cunha participación de máis de 400 persoas, sobre todo mozos e mozas. A Fundación Aquae, Viacua e a Universidade de Santiago volven poñer en marcha o vindeiro 8 de novembro esta xornada que pretende impulsar o talento e o interese polo emprendemento. Neste caso, a masterclass correrá a cargo de Santiago Roncaiolo e versará sobre a innovación comunicativa e solidaria. Nos acompañará Santiago Roncagliolo, que es un conocido escritor con una ya larga trayectoria, aunque es joven, de más de una veintena de libros, con unas obras vendidas de más de 150.000 ejemplares, y nos hablará de cómo emprender desde el punto de vista de la comunicación y también de oportunidades solidarias. O Aquae Talent Hub, que volverá contar tamén cun obradoiro a cargo de Irene Lapuente, experta en comunicación e pedagogía, quere supoñer un primeiro paso nesa paixón polo emprendemento que poida xurdir entre os máis novos. El objetivo deste evento es más involucrar esa pasión, ¿no? por el emprendimiento, ¿no? Ese primer paso que es necesario tener estimular la creatividad y también esa pasión por emprender, es el primer paso para después pues ya poner en marcha una idea de negocio y formarse. Agárdase de novo un gran éxito de participación. En total, ata o de agora foron máis de 2.400 as persoas que desfrutaron da experiencia do Aquae Talent Hub en diversas cidades de España. 12 entidades beneficiaránse da liña de subvencións municipais para actividades en prol da igualdade. As axudas suman 27.000 euros, 7.000 máis que hai 2 anos. Aínda que a oitava convocatoria, a liña de subvencións en materia de igualdade vén de mudar considerablemente, xa que agora está aberta a calqueira colectivo e tamén aumentou a contía. Nesta convocatoria investíronse 27.000 euros que se repartirán entre 12 entidades como a Plataforma Feminista Galega, o Sindicato Labrego ou a Asociación Autismo Galicia. Entre as actividades que se van subvencionar hai obradoiros sobre empoderamento da muller ou faladoiros feministas. Mañá está previsto que peche as súas portas un dos establecementos máis emblemáticos da zona vella Compostela. Trátase da Papelería Compostela situada nas 5 calles. O dono, que herdou o negocio do seu pai, deixa con pena e moitas anécdotas este comercio tras 52 anos detrás do mostrador. Moitos composteláns coñecen pola Papelería das 5 calles, aínda que o seu nome é tan significativo como Papelería Compostela. Mañá pechará as súas portas pola xubilación do seu dono Miguel González, que aos seus 73 anos despídese con pena dun negocio que herdou do seu pai, a quen lle fora traspasado da antiga dona alá polo ano 1931. 52 que estou eu aquí, pero antes estuvo meu pai e unha irmán miña, meu pai colleulle o traspaso no 31 a unha señora que estaba aquí, que vendía cuartillas, sobres, tiña un comercio pequeniño e chamámonlle a Naripa. E os estudiantes vendían entraban, ¿tiene postales de la Naripa? E salía la Naripa detrás de ellos. A tenda leva xa días con descontos para tratar de liquidar o material, pero entre as súas emblemáticas paredes quedan moitos recordos e anécdotas. Que te pide el rotulario del mapa de España. Sí, pues no creo, me parece que no tenemos. No, lo tiene ahí en el escaparate. Y era una tabla del sistema periódico de elementos, no de química. No, era un rotulario del mapa de España. Y después teníamos el fraile del tiempo. Y, oiga, ¿cuánto vale el bandido ese?
Os veciños da zona non deixan de pasar pola papelería nestas últimas horas e que este comercio ten sido un pouco a casa de todos. Aquí entraban niños, jugaban aquí, bueno, en fin, sempre tuve niños aquí por dentro. E es posiblemente lo que máis se vai a echar de menos. Os pequeñitos, aí me dicen, Miguelito, non te jubiles. Está por ver a que se adicará o local, que será alugado, pero iso sí, a imaxe desta papelería será sempre historia do casco vello compostelán. Por fin a chuvia fará acto de presenza a metade de semana. Saibamos os datos completos grazas a Meteo Galicia. O martes en Galicia teremos ceos pouco anubrados ou despexados con intervalos de nubes altas. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente mentres que as máximas quedarán sen cambios. Os ventos superarán de compoñente leste frouxos en xeral. O mércores agardamos un día de aumento progresivo das nubes que acabarán deixando chuvia ao final da xornada. As temperaturas mínimas experimentarán ascensos, mentres que as máximas estarán sen cambios. Os ventos soprarán moderados de compoñente sur. Os xoves os ceos estarán anubrados con chuvias febles e intermitentes durante a mañá e máis intensas a partir do mediodía, ocasionalmente de carácter tormentoso. As temperaturas mínimas ascenderán mentres que as máximas quedarán sen cambios e os ventos soprarán moderados do sueste. O martes en Santiago amenceremos con ceos despexados que darán paso a algunha nube cara á tarde. As temperaturas manteránse cun pequeno descenso das mínimas. O mércores agardamos nubes e claros pola mañá e ceos cubertos pola tarde con posibilidade de chubascos. As temperaturas baixarán lixeiramente ata os 17 graus de mínima. Os xoves teremos ceos cubertos con posibilidade de chuvias febles. As temperaturas ascenderán ata os 13 graus de mínima e os 18 de máxima. Para rematar, botamos unha ollada a nosa axenda cultural con moitas actividades interesantes para o seu tempo de lecer. Isto foi todo pola nosa parte. Quedan agora co programa especial da carreira pedestre popular que se celebrou onte. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.